Bueno, pois cambiamos de tema, imos a falar de algo máis amable porque está sendo tendencia que agora os famosos elixen Galicia. Estou falando, espiño, de famosos, non como a ti máis eu, que somos famosos na nosa casa, e da grazas, son de famosos desos que teñen millóns e millóns de euros. Como a nós. Que me gustaría, xa me gustaría, ti non sei o que tes no banco, pero eu nin millóns nin nada. Quen compra casa aquí, que lle compro eu? Recompro. Non, é que comeza a mercar propiedades. Algúns propiedades, pois para vir de vez en cando. Outros é que xa directamente se queren vir vivir a Galicia e múdanse pa aquí, e claro, Yaiza. Nós queremos saber de que celebridades, de que personalidades estamos a falar. Home, que estabades falando aí de millóns e para a riqueza que temos aquí no país, que por iso famosos de todo o mundo queren vir para o noso país mudarse. Mirad, a principios do brao coñecíamos a noticia de que Julio Iglesias comprara unha casa en Piñor e ten de veciño a un actor de Hollywood, bueno, veciño, vaya, un concello cercano, da Pobra de Trives, porque Joseph Fiennes, o mítico Shakespeare in Love, pois tamén ten aquí unha casa na provincia de Ourense. Se imos cara a Nigrán, Alessandro Lecchio tamén ten unha propiedade, pero que se subimos a Corrubedo, David Chipperfield, o famosísimo arquitecto británico, é tan coñecido xa entre os veciños que xa lle chaman Chippy directamente, vamos, é que está integradísimo na veciñanza. Entón, hoxe, o que sabíamos é que unha famosísima revista do corazón publicaba que Richard Gere, o mitiquísimo Edward en Pretty Woman, e a súa parella, a empresaria Alejandra Silva, galega ademais, compraban unha casa en Oleiros. E olliño, porque esta mesma revista tamén daba detalles da transacción, porque dicía que custaría 10 millóns de euros. Temos que dicir que hai outros medios que desminten esta noticia, pero vou vos contar unha cousa. Claro, a nós puxeron os dentes largos, compran casa aquí en Galicia, e nós que fixemos? A xexar, a ver se víamos algo. A ver, hai que falar claro, se hai unha casa en Oleiros onde Richard Gere e máis a súa muller, Alejandra, pode ser que lle boten o ollo, non sabemos se mercamos ou non, eu, Yaiza, quero saber como é esa casa por fora, pero sobre todo por dentro. Levamos anunciando todo o programa que íamos ser capaces na Hora Galega de entrar nesa casa. Toda a responsabilidade está no teu teito, nunca mellor dito. Pois a min a chave non me deron, pero mira, algo puidemos facer, Pois sí, porque esta é a Casa Cervigón, unha casa moderna modernista do ano 1937 que está aí en Santa Cristina, en Oleiros, e que sería esta propiedade que se lles atribúe a Richard Gere e a Alejandra Silva. Vou vos dicir unha cousa, porque dicía esta revista que un dos requisitos imprescindibles era que a casa dese directamente ao mar. É meu dito, meu feito. Mirad aí que balcón que dá directamente á praia de Santa Cristina. Vamos, é que ir para o balcón e xa tes aí un pé na praia. Só tes que descender e xa están directamente na praia. Pero que estábamos falando que tamén queríamos vela por dentro. Así que imos cara aí está. Mirade para aí que salón, todo en madeira. Temos esta chimenea. Aí hai madeira nobre, Aí hai madeiras das mellores do mundo, xa te digo. Temos aquí esta cheminea modernista, temos tamén ese piano, que non sei eu se lle dan tamén aí ao piano Richard Gere e Alejandra Silva, pero o piano teñeno, se lle dan ben e se non, seguro que aprenden. Pero se nos fixamos aí ao fondo, viese este comedor de aquí, que como vedes ten esta cristaleira, vamos, que a luz natural nesta casa é unha auténtica maravilla. E se volvemos ao salón, pero desde outra perspectiva, podemos ver que aí ao fondo pois temos outra estancia, non? O que parece unha saliña, que se a vemos de preto poderemos ver que nesa saliña xa teñen directamente aí un minibar, porque, oye, pois, xa que compramos casa, pois con todas as comodidades, que queredes que vos diga. E da bebida pasamos á comida, porque se hai que beber tamén ya hai que comer algo, non? Entón mirade aí a cociña, que a verdade ves o espírito galego, porque directamente teñen unha lareira e todas esas vistas ao exterior, a unha piscina maravillosa, e vamos, imaginades vos, piscina que de momento está cuberta, pero que seguro que abren. Ai, mi madriña, que me dera esa casa, dende logo, é espectacular, maravillosa. Nós hoxe quedamos ca dúbida se Richard Gere finalmente vai mercar en Oleiros ou non merca en Oleiros, porque claro, tanta información que sí que non, e nós quixemos ir ata ali, a plantarnos ali, a preguntar. E de verdade, non sei quen vive nesa casa, pero o que sí sabemos é que nos botaron dali directamente. Compañeiros, din que Richard Gere compró un chalé en Santa Cristina. ¿Será cierto? Del año 1937-38 aproximadamente. Piscina, pista de tenis, bueno, una zona de aparcamiento en plan americano, ¿no? Y luego tiene
toda esta zona de jardín y aquí una pérgola impresionante. Y esta barandilla, tipo barco, te da estas vistas que debe de tener impresionantes a toda la ciudad de La Coruña y a toda la bahía. Pues este é o chalé. Chalé Santa Cristina. Sí que parece un barco. Pois sí, compañeiros, efectivamente ves este aparcadoiro americano do que nos falou Marta e hai dous coches aparcados, un Golf moi pouco glamour para Richard Gere e un BMW un pouco antigo, pero bueno, xa é outra cousa. Hai dous coches aparcados, así que parece que ten a coberta como dun barco, pero están todas as persias baixadas. Ti podesme dicir se este é a casa que comprou Richard Gere ou se é falso? Por favor, retirad el coche. Vale, pero é falsa esa información ou é verdade? Ti podesme dicir? Hola? Comprou Richard Gere aí abaixo Aquí a casa? falaron que compraron a casa aí, pero non sei. Esa de aí abaixo, non? Sí. Din que Richard Gere comprou esta casa. Ti sabes algo? Non sei nada. E que acaba de sair a noticia de que Richard Gere comprou esta mansión. Bueno, xa ves que espectacular, vaya vistas, Non sabes nada. Non teño nin idea. Hola? Esta é a casa do Richard Gere. É falso que non la venderon. É falso. Non a venderon. Quen vive aí? Viven os dueños, xa son maiores. Ti sabes se Richard Gere comprou esta casa? Posiblemente, A casa por dentro como é? Debe ser espectacular, precioso, non? precioso, porque usted ven aí, E que como é por dentro? de chaval, é inmenso, é unha mansión. Vaya, miradoiro teñen ali. Iso tamén é da casa, Alfonso. Todo isto da casa. Vai bordeando todo o litoral hacia arriba, pero é moi grande. A ver, imos timbrar. Hola? O noso gozo nunha fochanca.